Hoxe tema de actualidade que é a proposta que onte formalmente se presentou de reforma da política agraria común. É unha proposta que, como ben sabedes, preséntase para debatir ao longo de todo o ano que ven nos diferentes organismos de decisión da Unión Europea, tanto no Parlamento como na Comisión, como nos Estados membros, como tamén a nivel social. E é por eso porque nós hoxe, desde o Sindicato Obrero Galego e desde tamén a Coordinadora Europea e a Campesina, que formamos parte, pois queremos poñer o acento e os puntos fundamentais que a nós nos parece que esta proposta que se presentou onte debería, por pasarlle a palabra, darnos 2 ou 3 datos, simplemente, para que tamén, na medida do que poidades, os incluídas nas análisis que desde os medios se trasladan, non? O primeiro é que, según informe da propia Unión Europea, según Eurostat, que sabes que é un observatorio creado da propia Unión Europea, dos organismos, no ano 2010, con respecto ao ano 2003, ao número de explotacións na Unión Europea descendeu nun 20%. É un dato ben significativo por aquilo que sempre dicimos e por aquel tamén que xa supoño que coñeceredes que máis de unha ocasión temos dado de que cada minuto en Europa desaparece unha explotación. Bueno, pois os datos oficiais confirman esta frase, non? Dese descenso de 20% das explotacións na Unión Europea 2007 desde o ano 2003 ao ano 2010. E hai outro dato que quero tamén que que o apuntedes, non? Como desde o noso punto de vista ben relevante, non? E é que o 70% da renta dos labregos e labregas, das persoas que nos dedicamos profesionalmente á produción de alimentos, ven da vía da venta dos nosos produtos. Por lo tanto, non ven da vía das axudas, vale? Este tamén é un dato oficial, tampouco é algo que, digamos, nos así para arroupar as nosas teses, non? Por lo tanto, a primeira cuestión que hoxe nós queremos poñer nos medios de comunicación e queremos poñer no debate da sociedade é que se o 70% da nosa renta ven pola vía do traballo que desempeñamos de producir alimentos, non se pode estar lanzando unha proposta de reforma da PAC na que, basicamente, se nos estea intentando decir que o básico é como se van a repartir as axudas. Porque para nós o básico é como se vai facer a partir do ano 2014 a política de mercados para que nós, os labregos e labregas profesionais que nos dedicamos á produción de alimentos, teñamos renta. É dicir, teñamos precio para poder vivir con ese 70% que nos va a enviar renta nas nosas casas. E é por iso polo que instamos desde hoxe mesmo, xa o vimos facendo en todo o debate previo que houve hasta esta primeira proposta que se nos presenta, pero instamos hoxe mesmo a que se empece a falar en serio en esta proposta de reforma da PAC de como se van a regular os mercados e, polo tanto, como se vai a deixar, ou mellor dito, como se vai a non deixar que sigan sendo as multinacionais as que nos marquen o precio e a gran distribución as que nos sigan marcando o precio da nosa vida, o precio do noso traballo. E instamos a que este sea o debate fundamental que vayamos ter sobre a reforma desta política agraria común. Porque, senón, o que estamos é cada día máis refrendando ese porcentaxe dese 20% que nos últimos 7 anos desapareceron de explotacións en Europa. Porque o que está claro é que pola vía da axuda non é pola que estamos precisamente acertando desde a Unión Europea en manter nin tecido productivo, nin alimentos para a sociedade, nin siquiera tecido social, nin, por suposto, cuidado do medio a nivel de a agricultura, polo que supón a agricultura e a ganadería na Unión Europea. Os datos aí están, non é algo que, xa digo, nos inventemos nós. Eu con esta reflexión de regulación de mercados, de garantizarnos precio e de control da produción para que se adecue ao consumo de alimentos na Unión Europea nunha desregularización máis absoluta é na que quero que hoxe centremos
ás propostas que desde unha organización labrega como o Sindicato Labrego Galego e unha organización que en toda Europa temos presencia, que é a Coordinadora Europea de Área Campesina, queremos que se centre o debate sobre esta nova proposta de reforma. Nós, para poder ter un medio rural vivo, como se dice a preocupación, a xente que está nestas instancias, tanto europeas como a nivel estatal, como aquí a nivel galego, é evidente que temos que poder ter uns precios que nos permitan vivir do noso traballo. Para manter estes precios, teñen que ser tamén, teñen que ser precios remuneradores dos costes de producción que se multiplicaron nos últimos tempos, e tamén do noso traballo, e teñen que ter estabilidade no tempo. A única maneira de ter unha renta digna para que a xente poida ter un futuro no medio rural é que exista unha regulación dos mercados e que o que nós producimos estea de acordo ou estea adaptado tamén á demanda de produtos alimentarios que ten a cidadanía europea. Aquí, nestas propostas, non aparece nada deso e todo o contrario, aparece precisamente, claramente, unha aposta da Comisión en seguir no camiño de regular, ponse concretamente, por exemplo, para o 2016, o final dos dereitos de produción de viñedo, que creo que vai ter un impacto enorme nas nosas zonas de produción de viño, que son, creo que ten unha importancia social moi importante aquí a nivel galego. Continúase, pese a todos os avisos que está habendo, pois tamén coa data marcada do 2015 para o final do sistema de cuotas. No último grupo consultivo da Unión Europea, feito o día 6 de xullo, a representante do Ministerio francés alertaba e había numerosas voces que decían pois que estaban escritas as futuras crisis, no caso concreto do leite, posto que, de algún xeito víase como se estaba incrementando a produción, os precios continuaban baixo e incluso parte da saída que tiña a produción actual, pois había moitas dúbidas de se podía continuarse no futuro. E estes son datos que a propio Ministerio francés ponía arriba da mesa. En vez de tomar boa nota de que haxa unha proposta de un mercado regulado e non sometidos a especuladores, pois semella que se deixa todo ante supoña a crisis dos sectores e a ruína de moitas comarcas galegas. Para nós é fundamental estes criterios, non? Pero tamén queremos comentar que para nós a PAC ten que ter legitimidade. Non podemos seguir privatizando o que é a política agraria común. Agora, neste texto, aparece, por exemplo, como solución, primeiro, xa se acepta que as crisis son algo que hai que convivir con elas. Nós pensamos que hai ferramentas para evitalas e non despois ir con fondos do erario público a paliar en parte a ruína que pode supoñer cos nosos sectores. Aquí, por exemplo, ponen como unha medida sistemas de seguros privados para asegurar a renta. A nós isto parecenos, en primeiro lugar, unha burla, unha maneira de dibuixar, de facer unha proposta xa para que haxa os problemas que alguén saque el negocio coa ruína e cos problemas da xente. Nesta proposta tamén non se fomenta para nada, nin se trata de proteger o emprego. Creo que no momento actual, no que vivimos, este tiña que ser un criterio fundamental. Falase, eso sí, dunha agricultura activa, pero uns criterios que para nós son absolutamente inválidos. Para eles, a agricultura activa é cando alguén ten un 5% da súa renta da actividade agraria. Isto é unha auténtica burla aos labregos e as labregas que queremos vivir do noso traballo e á cidadanía en xeral de como se fai política actualmente. Outra cuestión é o tema de cando hai axudas directas o tope dos pagos. A nós non nos parece que en ningún momento, e menos no actual, se poidan manter topes para as axudas á agricultura nas cuantías que se están falando. Falanse de, como topes 300.000 euros, que, creo que calquera persona que teña hoxe loitando por ter unha renta digna a través de o traballo asalariado ou tendo actividade agraria, parecerálle que non se pode defender a legitimidade dun sistema que se basa en mandarlle aos grandes propietarios estas inxentes cantidades de dinero e ni siquiera condicionalos a unha produción de alimentos claro ou un aporte á sociedade como os que nós pensamos que
ten que facer un plan de agricultura para Europa. De feito, falase eso de primar a superficie, é dicir, ao gran propietario, en vez de primar o emprego, o mantemento das zonas rurais vivas, todas as explotacións como as que temos en Galicia en gran medida, do tipo mediano e pequeno, que están facendo unha gran achega social e medioambiental, e creo que a nivel de tecido social son fundamentales. Falase dunha axuda, así como non se quere tocar os topes das axudas ou se ponen nesta medida, por exemplo, para apoiar as explotacións pequenas, falase dunha axuda entre 500 euros máis ou menos, e eso que seña opcional para os gobernos. Entón, eu creo que a diferencia entre o apoio ao gran propietario, que nin ten por que producir alimentos, e as moitas explotacións que intentan tirar para adiante en moitas zonas que son zonas desfavorecidas, que hai escasas posibilidades fora do que é a agricultura, e a ganadería é notable e creo que facilmente de ver. Por outra parte, todas estas medidas que lles chaman eles de verdeo, levamos xa un período no que se fala moito da condicionalidade da PAC, de aposta teórica por manter unha preocupación ambiental e protexer desde aí. Nós pensamos que isto é unha auténtica falacia, porque cada vez se incentiva máis que queden grandes explotacións con concentracións de miles de animais, con graves problemas do que supón estas grandes explotacións industriais, que precisamente as pequenas e as que son moi diversificadas, que aquí as conocemos ben, creo que hai moita xente que somos ou temos cerca, en Galicia temos de todo o mundo, a zona rural conocemos moitas, que hai unha diversidade de cultivos, que se trata de dar un xeito con moitas variedades locais, con unha gran biodiversidade, e estas explotacións todas estánse afogando e está desaparecendo miles delas cada ano en todas as partes de Europa. Nos parecenos que hai unha auténtica falacia. É certo que de algún xeito intenta seguir dar legitimidade a esta gran cantidade de diñeiro do erario público, se fan este tipo de mensaxes enganosos á sociedade, pero que non responden realmente a querer manter biodiversidade, boas prácticas agrícolas, ni siquiera o tecido social que significan as explotacións de tipo mediano e pequeno. Creo que aquí temos que facer unha profunda reflexión, porque en Galicia son moi importantes as explotacións, todas as que estamos falando, pero tamén todo o que se xenera ao redor. Porque o transportista, o almacén, o veterinario, o técnico, todo isto non existe se non existe este tecido de moitas explotacións que ocupen o territorio, que xeneren emprego e economía. E que é disto do que estamos falando, non estamos falando eu quería só resumir todo isto en unha frase para o debate de como debe ser esta política agraria común desde o noso punto de vista. Nós non queremos axudas en vez de renta. Non sei se podo dicir máis claro, pero é un pouco a conclusión, e o que queremos que se pense para plantexarnos un novo modo de facer política agraria e política alimentaria na Unión Europea. Os labregos e labregas non queremos axudas a cambio de non teremos renta. Queremos, en todo caso, axudas para apoiar e para que haxa ese apoio ao emprego. Por lo tanto, axudas para a xente que se dedica expresamente ou que se dedica basicamente, profesionalmente á produción de alimentos, ou para apoiar zonas concretas moi desfavorecidas, con moitas dificultades de acceso ao mercado, zonas de montaña, zonas que xa conocemos, e que aquí tamén temos. E, desde logo, en todo caso, axudas para esas persoas que nos dedicamos á produción de alimentos, e non para aqueles que teñen as grandes superficies. Ainda que a eses se poñen topes de 300.000 euros. Porque iso non significa que todas aquelas pequenas e medianas explotacións que neste país ben coñecemos e que son as que están sostendo aínda a día de hoxe o tecido productivo teñamos que tragar con que por contra nos van a ter en conta e propoñernos unha axuda entre 500 e 1.000 euros, e que nos parece ademais insultante.
Claro, se a todo eso engadimos que todo o que teña que ver con garantizarnos que teñamos unha renta a través da política agraria, non a través dos seguros, que tamén para iso, o que vos comentaba aí, é dicir, para termos garantizada a renta, o que nos están propoñendo é que contratemos seguros. É dicir, que se gaste carto do erario público, dos impostos de todos e todas as ciudadanas, para financiar eses seguros, para financiar o acceso a eses seguros, e nós, ademais de financialo vía impostos, tamén o financiamos pagándolle a unha aseguradora, a unha multinacional, outra vez máis, para que nos asegure a renta. Eso é privatizar absolutamente, deixar absolutamente en mans de empresas privadas a política agraria, a política para termos renta. E baixo ningún concepto imos a deixar pasar este tipo de propostas e que nos queiran meter no medio de non sei canta reflexión sobre se axude tal ou axude cual ou descende tanto ou aumenta tanto, porque non imos entrar por aí. O Sindicato Obrero Galego e a Coordinadora Europea de Campesina non imos entrar por aí. A ciudadanía ten que saber para que van destinados os seus impostos. E van destinados para que cada vez teñan menos alimentos producidos por os labregos e labregas da Unión Europea e ademais teñan menos seguros e máis dependentes, non só na calidade e na cantidade, sino tamén no precio que as multinacionais lle queran marcar. De eso se trata cando falamos de desregular os mercados. E para iso, para que os ciudadanos e ciudadanas da Unión Europea van a poñer o seu escaso diñeiro dos seus impostos.